Son imaxes da última edición da Moexmu que se remontan o ano 2019, unha das feiras agropecuarias máis importantes de Galicia que, debido a COVID-19, tampouco se celebrará este ano. A edición número 37 desta mostra exposición de movimenta terá, tanto que agardar para volver a repetir nesa fin de semana posterior a Semana Santa os xa tradicionais concursos, exposicións e poxa de gando selecto. Unha decisión que a comisión organizadora ven de tomar tra las recomendacións realizadas polas autoridades sanitarias. Mal e a todo, Moexmu, feira coa que colabora a Deputación de Lugo, deixa aberta a posibilidade de levar a cabo ben a feira ou ben algunha das súas actividades ao longo deste ano, anteponendo sempre a saúde e programando a mostra con tempo suficiente para a súa celebración, que agardemos sexa moi pronto.